Hai que ver, mirache o mozo de Andrea? É maravilloso, acompaña sempre a casa, está sempre con ela, non a deixa sola en ningún momento. Ai, que curriño é. Sí, tía, pero a mí non me gustaría telo todo o día en riba miña. Ademais, sabes que tamén lle mira os whatsapps? Iso non me parece ben. Calla, que se acercan. Hola, Andrea, quedamos a 7 na túa casa para ir ao cumpleaños de María? Bueno, o mellor nos vemos ali. Pode ser que chegue un pouco máis tarde. Por que vas ser cómplice en mí? Por que non me dijiste nada? É que a ti non te han invitado. Por iso eu pensei que era o mellor. Non me digas que me invitaron ao pavo ese. Ahora lo entiendo todo. Por eso te compraste o vestido onte. Non era para mí, era para él. Non é iso. Eu só penso en ti. E todo o que fago, o fago por ti. Se non queres que vaya á festa, non vou, pero non te enfades. Vaya merda, se estáis iguais. Ven aquí. Tes que ir dicendo por aí que estamos enfadados? Pois se non o sabes, é todo culpa túa. Ti eres a que non obedeces, a que te vas por aí con túas amigas e me deixas só, a que te vas a festas para gustarle a outros. A ver, eu só ia ir cos meus amigos. Non ten nada de malo. Non era para facerche dano. Pois o fixeches, estou farto, joder. Hai que des esta relación son eu. Non vou a permitir que nadie controle a miña vida. Déixame en paz. Joe, Andrea cada día está peor, temos que facer algo por ela. Sí, xa está ben de mirar por outro lado. Non podemos seguir sendo cómplices desta situación. Ten que decatarse de que eso non é unha relación xa. É el quen ten que cambiar, non ela. Imos, temos que estar con ela, non vamos a deixar que ese tío sálgase coa súa. Vamos.